Pois esa é unha das preocupacións que temos desde o BNG. Estamos vendo como na crise de 2008 salvouse con cartos públicos a banca. E agora parece que algúns queren, con recursos públicos, tamén salvar ou destinar estes recursos ás grandes multinacionais. E nós o que creemos é que os fondos son unha oportunidade, que non pode utilizarse esos fondos para que haxan novos recortes de dereitos e, desde logo, tampouco para que acaben en mans de 4 ou 5 multinacionais. E por eso estamos insistindo en proxectos como os que hoxe presentamos aquí, para que a Xunta de Galiza poña en marcha proxectos de país que faga que non perdamos este tren, porque hai cuestións importantes para o futuro de Galiza que se teñen que definir nos próximos anos, de modelo productivo, de cuidado do medio ambiente, de transformación, non, da nosa economía, e está claro que ou aproveitamos estes recursos ou será unha oportunidade perdida, non? Se isto acaba en mans das eléctricas e de 4 multinacionais máis, pois tamén será unha fraude ao conxunto da sociedade, sobre todo cando vemos como a pequena e mediana empresa, que é a que está pasando mal, que é a que necesitaría tamén moitos recursos, non? E aproveitar estes fondos para unha digitalización, modernización, para ser empresas máis resilientes, pois a sensación que temos polo que falamos con elas é que están abandonadas e non hai igualdade de trato, non? E nós, se algo creemos, é que estes fondos teñen que servir para investimentos de país e para que cheguen a mediana e a pequena empresa galega, que ten moito potencial e a maneira de facer unha economía máis resiliente.